Saúdos, benvidos. Chega unha nova edición do Festival Internacional Rebulir e con nós temos o seu coordinador, Alexandre Sotelino. Benvido, Alexandre. Moi boas, moitas grazas por convidar. Onte, a apertura oficial, xa estamos metidos de cheo na edición deste ano e xa van moitos. Pois 20, exactamente, 2 décadas. Dicíamos na rolda de prensa onte que éramos bebés, éramos nenos e nenas cando empezamos con isto e o proxecto medrou con nós e nós medramos co proxecto. Un proxecto que ademais vai acompañado de uns premios, non? Que nacen un pouquiño máis tarde. Si, os premios son a 14 edición, son os premios Rebulir da cultura galega, 3 premios, este ano un cuarto con nome propio, premio na música galega para o grupo Malvela, premio en artes escénicas para Cristina Castaño, premio homenaxe para o programa Luar, creo que o decano da televisión, non só galega, sino internacional. Eu creo que sí. E despois este ano a novidade, tiñamos hasta ahora unha mención de honra, que era a emigración galega, e este ano demoslle máis entidade. Creamos o premio Rogelio García Yáñez. Rogelio García Yáñez era un emigrante de Ramirás que fixo moito polo Concello, invertiu moito do seu patrimonio no Concello e quixemos darlle ese nome. E este ano o primeiro premio Rogelio García Yáñez é para a emigración galega en Euskadi. Alexandre, contame un pouco que nos espera ahora estes días de festival. Cal é a programación? Estamos no Ecuador, vamos a decirlo así. Tivemos actividades educativas, pedagóxicas na Universidade de Vigo, pero ainda temos moita programación. Animacións de rúa, exposicións, obradoiros, paneis, e depois temos a gala central que é o mañá, de sábado día 20, que é o broche de ouro do festival. Se alguén quere acudir, todavía está a tempo ou xa está complicado? Creo que canto máis ampliamos o aforo, máis xente vai a vir. Este ano foi récord absoluto, as entradas no mesmo día que se puseron a venda esgotáronse. É certo que temos convites, parte das entradas son convites para patrocinadores, familias, socios, socias da asociación, pero as entradas van, máis que tuveramos. Estamos nun aforo superior a outros anos. En onde se celebra este ano? No mesmo multiusos Rogelio García Yáñez, que se chama tamén multiusos, que no Concello de Ramirás. Temos unhas 600 plazas aproximadamente de persoas sentadas, fanse completamente escasas para a demanda que ten o festival, a gala central. E evidentemente non vos plantexades sacar o festival de Ramirás? Non tere sentido, non tere sentido. De feito, neste 20 aniversario quixemos poñerlle un cuño, o cartel leva un sello posto na parte superior que se chama Feito no Rural, e aí está a identidade do festival. Rebulir con festival como exemplo, quere poñer en valor un rural con nome propio, Ramirás, quere sinalar que actividades desta índole, deste tamaño, tamén se poden facer no rural, e tamén unha forma de atraer cara a concellos que habitualmente teñen poucos visitantes ou teñen unha atracción menor, pois que teñen un fin de semana relevante no ano. É unha forma, é parte da identidade do festival. Falamos desa gala? A que podemos ver? A gala vai ser unha gala este ano a parte moi diferente. Demoslle moitas voltas á cabeza, non vai ser unha gala lineal, de feito vai ser unha gala que chamamos circular, onde non vai haber presentación, actuación, senón que vai haber combinacións de cousas, vai haber varios presentadores, utilización de recursos audiovisuais, vai ser unha cousa un pouco diferente este ano. Na gala, quen a vai a conducir inicialmente é CEE Orquesta Fantasma, o cal tamén lle dá un crack, e dalle unha identidade diferente. E despois actuando temos a grupos chegados de Senegal, de Ecuador, de Portugal, La Rioja, Asturias, Cantabria, e tamén vamos a ter a actuación de Malvela dentro do que é a propia gala, como premiadas. Entón, e Galicia, o grupo propio que é Rebulir. Vai ser unha gala bastante completa e difícil organizativamente. Somos 300 artistas en escena, que mover todo eso en bambalinas é complicado, co cal é un reto este 20 aniversario. É un reto este fin de semana, pero foino durante meses, porque cando empezades a traballar? Xa o lunes empezades co do ano que ven, Incluso pode dicir que xa hai cousas do ano que ven pechadas. Xa estamos, sempre vamos adiantando, ano vista, temos, podo dicirlo, temos xa 2 grupos do próximo edición xa pechados. Entón estamos
traballando, isto non ten unha programación estricta, senón que vamos todo o ano traballando no festival e en todas as actividades que temos. Está sendo un ano fantástico para Rebulir, 20 aniversario do festival, e hai nada, recollíades un premio que otorga a Xunta, que ten que ver moito con eso do que falabas antes, non? Con eso de tirar do rural. Un programa específico que puxestes en marcha, o programa Redar. Sí, a Xunta, tivo a ben concedernos o Premio Iniciativa Xove por conseguir a máxima puntuación nun concurso público, non? Que era do proxecto Redar. A Redar é un proxecto que intenta plantexar unha serie de actividades e mini proxectos ou microproxectos no rural, para o que é o desenvolvemento rural, tendo a cultura tradicional como eixo. Isto é un pouco resumen moi rápido. Temos actividades que son interxeracionais, actividades de emprendemento local, actividades de creación juvenil, actividades de interpretación medioambiental, e todo isto enmarcábase nese Redar, que se desenvolveu entre febreiro e outubro. Chegado ao final de outubro, entregáronse os premios Identificarte, que teñen que ver con creadores e creadoras locais, e nada, pois a Xunta de Galicia comunicou nese momento que lle parecía unha moi boa iniciativa e que querían premiala. E nós, imagínate, pois, encantadas e encantados de que se acordaran de nós. Nese proxecto, moita xente moza. Toda. De feito, é un programa para a mocidade, menores de 35 anos. A mí, por exemplo, non me colle. Estou de coordinador, pero non me collen os destinatarios. E temos moita xente moza implicada. Rebulir ten a sorte de ser unha asociación nutrida de mozos e mozas de Ramirás e dos concellos da contorna e de toda a provincia, e con moitas ganas de traballar. Parte da esencia de Rebulir é eso, ter equipo, ter moitas veces decimos familia escollida, e se funcionan as cousas é porque eso vai así, e senón non tería sentido. Non ten sentido que haxa protagonismos, egos, ou que o oso este aquí, vale, pois sí, son a cabeza visible, pero somos un equipo moi grande. Un equipo moi grande que empezou de bebés, como decías ti antes, e que fostes medrando xunto, pero ao mesmo tempo ides incorporando os máis novos que se van sumando. Sí, é un proxecto, un desafío que non deixa de medrar. E como todos os ciclos, renóvase, xente entra, xente baixe, hai xente que é papás, mamás, que se van deixando. Temos xa alumnos das primeiras xeracións, os fillos. Outras xeracións. Está sendo curiosísimo, hai familias que xa temos como 3 xeracións, non? Da mesma familia na asociación, ahora fillos, fillas, pero a xente, eu creo que Rebulir ten algo diferente, que ninguén se baixa de todo. Vemos como a xente, incluso chega ao festival e siguen vindo a botar unha man, xente que xa non está na asociación, como temos un grupo de WhatsApp con xente que estivo, que está e que hai centos de persoas e que siguen aportando, mandando noticias. É como que ninguén se desvincula de todo da asociación. E neste 20 aniversario incluso hai xente que retomou ou que está máis activa en algunhas das actividades que estamos plantexando. Pasamos uns momentos complexos en cuanto a que levamos un ritmo de vida demasiado acelerado, parece que o digital impera sobre todas as máis cousas e vos dades un golpe na mesa e reivindicades o que nos une a terra, non? As raíces, precisamente. Sí, os tempos, os espazos para estar xuntas e xuntos. Eu agora, por cuestións persoais, tive un mes fora da asociación, un mes que tive de permiso, e vía como os sábados pola tarde, é un espazo que eu teño reservado para Rebulir. E estaba como a veces descolocado, sábado a tarde e non estou en Rebulir. Son tempos, espazos para estar ca xente que reservamos na senda semanal e que fan que moita xente poda volver ou ir ao rural. Eu non son de Ramirás, sempre o digo, non teño nin ascendencia nin nada, simplemente unha cuestión emocional, pero moita xente de Ramirás que vive fora, vive na Coruña, en Vigo, en Ourense cidade, en Lugo, e os fin de semana volve a Ramirás, ou volve a Celanova, ou volve a comarca, por ir a asistir ás actividades. Entón, é dedicarnos tempo tamén a estar coa xente que queremos e facer algo que nos gusta. Alexandre, que vaya moi ben todo o fin de semana, parabéns por ese premio, seguiremos falando en 2026. Esperemos, moitas grazas a vos por darnos este espazo. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.